eu manteño en contra porque sigo considerando que non é a solución. No derradeiro pleno que se celebrou en Taboada quedaron liquidadas tamén facturas pendentes dos anos dende o 2005 ata o 2007, as cales, se non existiu ninguna reclamación, quedan prescritas facendo así un plan de saneamento do Concello. O Bloque Nacionalista Galego di que é unha vella demanda do seu grupo e pide máis rigor na xestión municipal a partir de agora. É unha demanda que vimos facendo dende o BNG ao longo de todos estes anos que estamos aquí na corporación. Nos últimos anos, por fin, conseguimos que se nos fora facendo caso e parece que despois de varios anos, unha cousa que se podía facer moito máis rápida, pois parece que despois da dilación destes anos, pois o Concello de Taboada poderá ter unha contabilidade máis ou menos ao día. O que agardamos é que a partir de agora que haxa moito máis rigor na xestión económica a nivel de Concello e que esta situación a que chegamos de ter que falar de unha débeda en facturas entre estas que se van a pagar agora de 850.000 euros máis estas que se debían, casi estamos falando de 1 millón de euros, que esta situación non se volva a repetir, non? E que, como decíamos anteriormente, a situación económica que se tome máis en serio e a xestión municipal tamén. O voceiro do BNG tamén se referiu ás concesións de servizos que o Concello ten paralizadas. Das concesións que o Concello ten a nivel das instalacións das piscinas, da cafetería da Casa da Cultura ou do Club Fluvial, que tamén levamos varios meses que estas instalacións están sin atender, sin ser concedidas e, polo tanto, os escasos beneficios que lle xeran ao Concello pois que non se están recibindo porque non se sacaron a concurso. Entón, aí tamén o equipo de goberno debería dar algunha explicación. Unhas concesións que se adxudicarán estes días a que, segundo o alcalde Ramiro Moure, estas retrasáronse porque o servizo de secretaría estivo moi ocupado para poder sacar adiante o plan de axuste do Concello e as facturas para a operación de préstamo que se pediu, na que o Concello saldará as débedas cos provedores.